daban de Bárbara Cantini e de Hércules Edicións, pois unha nova aventura de Mortiña. Neste caso, Mortiña e as vacacións no lago misterioso. Mortiña é unha nena zombi que vive con súa tía, que é a tía de Funtiña, e un día pois reciben unha chamada de teléfono da irmán da tía de Funtiña, que é a tía Feiticeira, e ala se van de visita a Vila Florida. Pero hai un problema, esta vila está un pouco decadente e queren a botar abaixo porque non aparecen ningún serdeiros. O único xeito de poder parar iso é que a tía difuntiña ou que a tía feiticeira revivan, volvan á vida. Co cal teñen que tramar algunha cousa para intentar parar iso e poder seguir conservando a súa vila.